Asamblea Marco Asino. La reunión estaba convocada para as 11 da mañá, pero dende a Alcaldía, por medio do director xerente en funcións do museo, se nos ha impedido a entrada no edificio. Queremos resaltar que o espacio onde está convocada a reunión, como he dito ao principio, é público, está aberto á cidadanía. Resulta esclarecedor que unha reunión cuyo fin era solicitar unha línea de diálogo teña por resposta desde o Concello un portador. É deplorable que un cargo elexido polos cidadáns trate de censurar e peche o paso a representantes e profesionais do sector da cultura da cidade. Estaría ben que desde o Concello se aclarase a cidade se esa é a nova forma de entender o marco, impedindo a entrada no mesmo a artistas, coleccionistas, axentes culturais e profesionais. Damos unha vez máis a voz de alarma sobre a situación do museo, pero tamén da actitude política empeñada en levar adiante un museo contra os artistas e a cultura. Unha vez máis, dentro do mundo da cultura, temos que decir Marco, así non, e solicitamos a complicidade e a apoio da cidadanía cos seus artistas. Eu son Iria Vázquez, artista e vicepresidenta da colectiva que é a Asociación de Artistas Profesionais de Galicia. Desde hai meses hai un total desencontro entre a Astea Cultural e o Concello de Vigo como entidade integrante do padroado da Fundación Marco, cusa presidencia corresponde ao alcalde de Vigo. O punto de discrepancia máis notable xira en torno ao estatus e a propia natureza deste espazo, o Marco, ata o momento un dos centros de arte contemporánea máis activos de España, e que na actualidade atópase en un proceso de desnaturalización para dedicar a actividades misturadas sen un proxecto coherente. A Asamblea, así non, que representamos as persoas aquí presentes, naceu a partir da negativa de 18 artistas invitados á mostra Metropol, aos que se ofrecía posteriormente unha exposición individual con catálogo. Declinamos a participación pola situación anómala do Marco, que se atopa sen dirección, controlado polo poder político local e un contexto lamentable, completamente oposto á autonomía de xestión que correspondería a esta institución. A Asamblea pasará a todos os xornalistas unha relación completa das sinaturas de apoio que en todo o Estado levamos recabando ao longo destes días, deste par de semanas de movilización. Hai un momento na arte que empeza a ser contemporánea, que é inicial, un dos que foi inicial, que é o Salón dos Rexeitados en Francia, hai máis de 150 anos. Agora estamos inaugurando outro salón, outro espazo, máis ben, que o espazo dos rexeitadores, dos que din artistas e dicimos os que apoiamos, non, señor alcalde, así non. A seguir, Berta Cácamo vai ler apenas un pouco destes nomes de xente da cultura, de xente da arte que nos apoia. Volvo a pedir a aplicación do Código de Boas Prácticas que unha serie de expertos realizaron hai anos dende Madrid para a aplicación dos centros de arte do Estado español. Vou a ler unha pequena selección dos nomes que neste momento son 500 ou 600, pero que dende a Asociación de Amigos do Marcos foron 7.000 expertos de toda Europa que apoiaban a continuidade do Museo de Marco tal como foi creado. Por tanto, unha selección pequena: Adolfo Sobrino, Alberto Corazón, Alberto Ruiz de Samaniego, Alfonso Román, Antón Reixa, Anxo Cavada, Asunta Rodríguez, Carlos Bernaldez, Carla Souto, Carla Andrade, Carlota Álvarez Basso, Carmen Nogueira, Daniela Sarraíno, David Barro, Daria von Werner, Elena Mozmediano, Francesc Torres, Gloria Moure, Iago Seara, Isabel Durán, Joan Foncuberta, Xosé Freixanes, José Jiménez, Juan Luis Moraza, Julián Hernández, Lois Patiño, Luis Sirvén, Mara Costas, Margarita Izpuru, Margarita Ledo Andión, Marina Núñez, Marisa Sobrino, Marilar Alexandre, Marta de Oliveira Malvar, Miguel Fonjafe, Natalia Poncela, Olaya Sendón, Paula Cabaleiro, Pedro de Llanoneira, Pepe Pintado, Pepe Barro,
Román Pereiro, Rosalía Pazo Maside, Ruth Masó, Serimaris González, Simón Marchán Cid, Vicky Civera, Víctor Mejuto, Xosé Antón Castro, Xavier Vence, Xavier Villaverde, Xosé Luis Canido. Solamente unha pequena selección da xente que nos está apoiando para intentar que isto non se pase por alto a existencia dunha comunidade profesional de expertos da cultura e a existencia de criterios como interés, calidade, aportación, influencia, repercusión nas obras das persoas que estamos falando. Moitas gracias. Dentro da colectiva Asociación Profesional de Artistas de Galicia queremos manifestar o noso apoio aos artistas e a Asamblea, así non será a raída negativa dunha ventena de artistas a participar nunha exposición colectiva nun centro de arte contemporánea agora mesmo sen rumbo e sen director, baleirado das súas liñas de investigación programáticas e dos obxectivos fundacionais para os que foi creado. Apoiamos e eloxamos a actitude destos artistas que decidiron rexeitar dunha maneira rotunda, reivindicativa e contundente a súa participación nesta exposición, antepoñendo o valor da coherencia e integridade dun sector profesional aos seus intereses ou aos dudosos beneficios individuais que houberan obtido. Seguindo a estela levada a cabo ao longo destes meses das múltiples accións e comunicados realizados pola práctica totalidade de colectivos que conforman o sector cultural e artístico, tanto autonómico como internacional, e tanto dende o ámbito universitario como profesional, manifestando a súa posición respecto ao futuro do museo e a solicitude reiterada dun diálogo co Concello, ante a necesidade de implantar un novo modelo para a arte contemporánea axustada á realidade do sector no final desta segunda década do século XXI e cun proxecto orientado hacia o futuro. Unha cultura viva é aquela que dá participación e responde ás coordenadas territoriales e do tempo que lle toca vivir, e que, polo tanto, lle saca o maior rendimiento ás posibilidades que temos. Cal é a situación nesta cidade? Podemos ver na Casa das Artes baleira, normalmente. O centro fotográfico se abre solo cando hai nas elecciones municipales, del Bernum xa non falemos. E por último, a situación que estamos a vivir neste momento no Marco. Esa posición ante o que non se entende é moi diferente según o campo onde se mora. Ante o arte, normalmente, ou algunas personas actúan despreciando cando non entenden. Isto non pasa con outras formas de cultura. En outras formas de cultura, cando non se entende, xa seña un teorema matemático, xa seña un poema, pois hai un certo respeto e incluso unha admiración polo que hai detrás. O tempo, obviamente, devorará moitos dos posicionamentos contemporáneos, pero eso non solamente pasa na arte, eso tamén pasa na literatura, ou incluso, en maior ou menor medida, pasa na técnica e na ciencia. Non nos podemos liberar desa encrucillada si queremos ter futuro. Os gobernos autoritarios normalmente sempre se levaron moi mal ca arte de vanguardia, ca arte contemporánea, ca arte que era coherente co tempo que lle tocaba vivir. E aquí, en este momento, hai medo a vivir o tempo que nos toca vivir. E iso é o gran problema que temos co Marco. No ano 2016, o anterior director di que non va a seguir como director, lóxicamente habería que haber un concurso público de proxectos para ver quen dirixiría este museo, como se fai en calquera país civilizado, como se fai en outras institucións de Galicia tamén, non? Pero aquí non se fixo eso. E aquí o alcalde vende declarar que iba a forrarlle a ciudadanía de Vigo o soldo do director. Señores, isto é unha tomadura de pelo absoluta. Seguindo ese proceso, acabará anulando todos os profesionales da cidade e él asumirá as funcións de todos. Este dirixismo político responde a unha concepción absolutamente populista do poder e, obviamente, unha cultura viva ten que fuxir do populismo facilón, que o único que fai é que outras persoas, cando miren a situación desta sociedade, acaben reíndose de nós. O espacio que estamos aquí, o Marco, debe ser un espacio que dinamice la producción artística galega, un espacio que establezca un diálogo entre o propio e o universal, un espacio que propoña a reflexión sobre o que é a arte contemporánea, un espazo en donde a arte se relacione coas demás manifestaciones
contemporáneas, culturais da sociedade. En definitiva, ten que ser un espacio de produción e non unha axencia de recepción. Si queremos situar esta ciudad no panorama universal, non hai máis remedio que embarcarse en proxectos de produción e non simplemente recepción. E sei do que falo a través da miña experiencia como comisario da Fotobienal de Vigo durante casi 20 anos. Renunciar a la contemporaneidade é renunciar ao futuro, e iso é unha cosa que non nos podemos permitir. E para rematar, decir que só mediante la producción e la dinamización de arte contemporáneo en diálogo co universal situaremos esta cidade no plano, no mapa do mundo.